Bueno, estamos con Antonio Rodríguez Miranda. Quería preguntar sobre unha valoración sobre o acontecido na Asamblea do BNG, sobre todo que pode supor isto para a actividade parlamentaria, non? Pois mire, antes de nada, nós temos que manifestar o noso respeto ás decisións que toman os partidos internamente e os seus afiliados. O que si é certo é que, visto desde fora, nesta Asamblea o que se dilucidaba era si ia continuar, por decirlo así, unha familia ou un grupo de persoas do bloque que sistemáticamente durante os últimos tempos leva perdendo un apoio desde o punto de vista da ciudadanía, ou por outra parte si retornaban persoas que tamén en épocas anteriores pois tiñan perdido numerosas eleccións contra daquela noso candidato, o noso presidente Manuel Fraga. Esas eran as dúas posibilidades que se manifestaban neste Congreso. O certo é que houve unha bipolarización clara respecto da opinión dos militantes. Para nós, cualquera dos candidatos era perfectamente válido, respetamos profundamente tanto o señor Jorquera como o señor Aymerich, e, bueno, a militancia decidiu. Polo tanto, para nós ese candidato bloque é un candidato perfectamente válido. O que sí pedimos, e eu creo que pedimos desde o punto de vista tamén de sociedade, porque eu creo que é bo que os partidos da oposición, igual que os partidos no goberno, teñan estabilidade, teñan os principios claras, teñan unha liña de traballo clara. Por que? Porque desde o punto de vista de partido que sustentamos o goberno queremos ter uns interlocutores claros co que sentarnos, co que debatir temas e donde efectivamente a hora de tomar unha decisión teñamos a certeza de que ese criterio se vai a manteñer. Iso é bo para Galicia. Eu humildemente creo que a situación actual para Galicia non é a máis desexable. A máis desexable é ter unha oposición forte, cunhos criterios claros, igual que necesita un goberno forte, cunhas ideas claras e cunhas directrices para exercer ese goberno claras.